Unha de minutos están vendo en directo imaxe de Cabanelas en Ribadumia, onde antes lles adiantábamos que ali os veciños pois conviven cunha curva perigosísima, un destes puntos negros que está sendo escenario de numerosos accidentes, unha curva que sufre especialmente a familia de Andrea, que vive nesa casa que están vendo na imaxe, que linda con ela. Están a sufrir día sí outro tamén, pois como os condutores esnáfranse contra ese muro a última vez, Rocío, esta mesma semana. Sí, así é. Este mesmo martes tivo lugar aquí o último deses accidentes repetidas ocasións que teñen aquí en esta curva de Ribadumia, como estades a dicir. Por iso nós hoxe quixemos falar con Andrea, a propietaria da casa, que vive atemorizada. Moi bo día, Andrea, como estás? Bueno, xa estamos acostumbrados a que este sea o pan de cada día. Cada vez que chove un pouco, pois sempre hai algún coche que se sale da vía. Cando chove un pouco por esa falta de visibilidade, unha curva que a priori engana, Andrea. Sí, falta de visibilidade ou confianza excesiva dos conductores, tal vez. Ves dunha recta que engana bastante, non parece que sea tan pronunciada, ao frenar en último momento, pois é o que pasa. Claro, dicíamos que previsiblemente ese último accidente que tivo lugar este martes baixaba o condutor en quinta, non afirmou? Dixeron que baixaba bastante, a unha velocidade bastante elevada, e ao final levas un susto. Cantos anos levades vivindo en esta casa? Alrededor de 20 anos, máis ou menos. 20 anos sufrindo accidentes, vedes aínda as consecuencias, esa farola aínda tirada e tamén un cacho de coche que quedou aí dese último accidente, non? Sí, é normal que sempre acaben trozos de vehículos pola calzada ou con danos materiais como a farola, que xa foi reemplazada en varias ocasións. Igual que aconteceu co voso muro. Vos aquí estacionades enténdanme vostedes en casa, dunha forma, estou a falar, dunha forma un pouco coloquial. Sí, claro, hai que darlle un pouco de alegría, non, tamén o asunto. Aquí estacionades trailers, bicicletas, coches, todo que estampe. Damos a benvida a calquer tipo de vehículo que queira. Porque aquí eso, falamos de que aquí tiveron accidentes xa trailers, coches e incluso bicicletas. Sí, calquer tipo de vehículo que non conozca a vía ou que se confíe demasiado acaba impactando contra calquera elemento que haya por aquí. Antes non tiñades este muro, agora sí, que parece que frea un pouco esos accidentes. Sí, bueno, frena de que entren no noso xardín. Antes do muro acababan no noso xardín e agora baten contra el. Pero siga habendo. Sigue habendo accidentes, claro que sí. Varios ao longo de cada ano xa levan a sufrir esta situación durante máis de 20 anos. Afirman que o gran problema será cando os accidentes pasen, cando unha persoa estea a pasear por esta acera, compañeiros. Que a imaxe, a verdade é que unha imaxe vale máis que 1000 palabras, a sabe caleo dito. Claro, que se non coñeces esa curva, o certo é que sendo tan pronunciada, é que é moi fácil acabar nese muro. O que non entendo é se hai unha sinal que pon 40 km por hora, porque a xente, e máis con este tempo, non a cumpre, non? Porque que eso ten un trazado de rally, polo que estábamos vendo, que, claro, igual ves dunha velocidade moito máis elevada e se non coñeces a zona, ter que reducir, eu boto en falta si realmente se están producindo tantos accidentes nese punto concreto, porque non hai uns badéns, porque non hai unha sinal de... Non, a sinal parece ser que hai. Unha sinal hai, o que din os veciños é que non se respeta. Pero unha sinal de advertencia de punto de concentración de accidentes, que as vemos moitas veces polas estradas galegas, ou sinales luminosas, ou seja, máis alá da reducción de velocidade, que está moi ben, pero outras medidas para alertar os conductores de que é unha zona de especial incidencia de accidentes. Igual non serve soamente con esa baixada de velocidade. Pero eu penso que unha vez máis a responsabilidade evidentemente de sinalar, sabemos de quen é a responsabilidade, pero a responsabilidade de reducir a velocidade non confiarnos, porque nese trazado, como dicía Patricia, de rally, con chuvia é moi fácil esvarar. Sí, pero bueno, estamos en nas cidades, estamos cheos de a veces casi montículos, ¿no? Bueno, pois aí o mellor sí que cabe a unha distancia prudencial poñer o que decía Patricia, non, de unha señal luminosa donde este continuamente dando advertencia e
obstáculo que afaga que a xente teña que reducir. Como dicía Patricia, o medo é, se ti sabes que hai esa curva, que a xente non respeta os límites, que non hai eses elementos na vía, que ti saias a pasear, o que sexa, e que veña un coche cara a ti. Sí, o problema é sempre que sea o muro, non pasa nada, que hai un seguro, se levanta o muro, estamos levantando o muro, porque eu conozco varios tramos destes e varias casas que non se dá levantar un muro con outro. Hai varios casos por aquí por Galicia, e cerca de miña casa tamén. Pero o problema, ahora, por exemplo, están asfaltando carreteras novas, eu vin unha hora fai pouco, e siguen poñendo os montículos. Si ao final nos queixamos deles, pero ao final van nos ter que poñer en todos os lados. Pero Peralte... Ou como falaba desde un rally, meter unhas pacas para que non se facide nada. As pacas de erva... Esa imaxe en directo que hai bastante tráfico. Pero a carretera está peraltada, pero se vos fixades ben, é normal que un coche que veña un pouco non colla curva, sale recto. Por eso sale xusto contra o muro ou a farola. E perdoado un momento, eu non sei se hai unha sinal de velocidade, decía a propietaria da vivenda que si, eu non ves unha sinal de curva perigosa. E si debería haber unha sinal de curva, claro. Para ali non é o problema é que veñen por É que hai un déficit de sinalización evidente, non hai unha sinal de curva peligrosa, non hai un badén, non hai unha sinal luminosa, claro. O problema, a xente que vive aí seguramente está acostumbrada a curva, pero ti vas, se vas despistado, está mollado, e non contas, que falaba que viña dunha recta moi larga, chegas a esa curva, ves despistado, e te lo comes. E rematas nese muro. Bueno, pois oxalá, non, verbalizar este tipo de situación serva, pois como estamos contando aquí na mesa, para que se tomen as medidas axeitadas. Estaba contando Patricia, a chuvia pois é un elemento que pode empeorar situacións como esta, a chuvia que caía de forma abundante aquí no país, pois fai unhas horas. Ollo que esta tarde tamén de novo temos avisos aí na provincia de Coruña e de Pontevedra, ali na Pobra do Caramiño.